A folla de ruta do BNG está ben clariña e chegamos cada día a máis galegos e galegas. Co sorriso nos beizos, coa man tendida e co corazón aberto, temos que acoller no BNG a todas as persoas que levan Galiza na cabeza e no corazón. Temos que ir transformando ese enorme amor que hai a Galiza, esa esperanza dun futuro mellor, en conciencia política e apoio electoral. É a noso labor primordial e o maior reto nestes intres históricos que vivimos. Pensemos Galiza en grande, percorramos o camiño para engrandecela, abramos de par en par as portas do BNG para avanzar nese obxectivo que só lograremos se o BNG é a casa común de todos os galegos e galegas, porque, como moi ben decía o meu querido e lembrado Bautista Álvarez, hai que incorporar máis pobo, pois en base popular non existe proxecto de país. Hoxe estamos aquí porque vale a pena loitar por Galiza e renovamos ese compromiso que outras tomaron antes. Nesta mesma praza, hai máis dun século, xa resoaba o poderoso verbo de Castelao, a quen reivindicamos non só como nacionalista, sino como primeiro presidente da Galiza por xustiza e por dereito. Castelao tivo sempre unha fe inquebrantable neste país e así o dicía: eu teño fe en Galiza, pódese vivir sin esperanza, pero non sen fe. Tivo fe no noso pobo e loitou sempre por ese ideal que está vivo, en pé, con todos e todas vós. E desde aquí, co corazón na man, decímoslle a Castelao: transformaremos os desexos en realidades e as ideas en feitos, sempre en Galiza. Viva o BNG, viva Galiza Ceiben!